Pois perfecto, xa chegamos, son as 8, Avelino, son as 7:40 e moitos, estamos aquí no Liceo a piques de presentar Instantes e Déxame ver Suspiros ahora, déxame de ver unha madre. O instante exacto. O instante. Estamos, o suspiro xusto. Correcto. Suspirando, estamos aquí con Instantes e suspiros de unha madre. Parabéns a Andrómena Senlleira unha vez máis, Avelino Jácome. Bueno, estamos moi orgullosos, hai que decilo, deste libro, porque se o primeiro libro de Alberto saliu moi ben, este de verdade é unha verdadeira xoia, hai que agradecer a portada de Miguel Ángel Martínez, Martínez Coello, Coello, que lle dá pois ese color, esa luz especial, o traballo do meu fillo, de Avelino Jácome do Barro, que, bueno, foi o encargado de facer as capas, a portada, e non sei se des conta que na contracapa, esta Xa te vía contracapa, vir, Avelino. Esta, que na fixeron? Fixerona todos os de nós A xente do do redor. redor, porque esta foto é unha foto icónica que No Ribeiro fixemos. foi, Avelino? No, foi na Veiga, foi na Veiga, esta, foi na vale. Veiga mirando as estrelas. Vale, Ali no mirador das estrelas. Correcto. Fixemos esa foto e Preciosa. Preciosa, espectacular. E ademais, bueno, non estábamos todos os que somos, pero sí somos todos os que o sea, sí, estamos. todos os que están sí son, ¿no? Non sei que máis queres que che Pois contemos. mira, basicamente vasme decir algo de como viches a evolución do autor. Que conseguiches rescatar aí no noso querido Alberto que antes o mellor non tiña tan claro a hora da escrita, me refiro? Bueno, primeiro o xeito de escribir, é dicir, se nota unha evolución, está máis depurada a prosa, é unha prosa máis sentida. Máis directa. No, directa xa era outra, eh? Acórdate que eu dixen do outro que era como un boxeador. Sí, daba golpes tes e tal. razón, tes razón. Agora dache golpes, pero daches con máis sutileza. E cheganche máis ao corazón. Bueno, ti díchelo en detalle, e sabes que chega máis ao corazón. E claro, fala dunha nai, fala dunha nai Xa, que é nos un toca. bueno, un portento de nai, non é calquera nai. É unha nai que sufre, que vive, que soña con el e que fai que Alberto poida estar aquí. E o noso carón firmando o libro, que se non fora por esa nai seguramente non estaría. A nosa querida Carri, non? A nosa querida Carri. Carri, unha muller, unha matrona que nos trouxo ao mundo a moitos neniños aquí en Ourense, polo tanto abundos que tamén lle debemos. E moitos daqueles que viñan con dificultades, prematuros, prematuros. Nenos que tiñan pois, unhas dificultades especiais, e que están aí. Nunca mellor dito que nai, non matrona, senón xa nai de todos, pois fixo o milagre moitas veces de sacalos, de rescatalos e de traelos adiante. Para nós este libro, sabes que non é só un libro, é a loita contra moitas dificultades, as loitas. Alberto é máis que un autor noso, é un noso amigo, é xente do redor, É un está ao noso gladiador, carón, é un gladiador, e é un loitador, e é un loitador. É un loitador. Estamos moi orgullosos Moi de orgullosos. Alberto. Queremos te decir, Alberto, que ti agora mesmo non estás aquí. Estamos moi orgullosos de ti. Sabemos que estás loitando con moitísima forza, pero aquí se ve claramente por o camiño que vas e por onde vas, lévate a bo porto. E se me permites Adiante. unhas palabras máis, eu quero recomendar moitísimo este libro. E non porque o hayamos editado nós, sino porque é un libro que toca o corazón, é un libro diferente, porque non é ninguna novela, nin é un poemario, nin é algo de relatos cortos, é un libro totalmente distinto que poderíamos catalogar como novela, pero tamén o poderíamos catalogar como un conxunto de delicadezas e de poesía, e ao mesmo tempo, sobre todo, é un libro que acariña e non só acariña, senón que saca o mellor da alma de cada un, que iso é moi importante. Aí nas estrelas poderemos ver, igual que víamos aí nesa foto de na Veiga, aí tocando as estrelas, pois aquí tocaremos as estrelas dos sentimentos e do corazón neste libro que eu recomendo encarecidamente. Non? Este neno que tamén non lo trouxo Carri. Que tamén non lo trouxo Carri, dúas veces, non? Dúas veces nacido. Volvemos, enseguida vimos, amigos. Mario Guede, que tamén intervés niste libro precioso de Alberto. Bueno, que se sinte ao estar ante este chico tan especial? Bueno, pois unha gran satisfacción. Ver que encauzou moi ben a súa vida. Coñecino na etapa que eu estuve no pabellón dos Remedios, incluso estuvo ali traballando como monitor, deporte. Facendo actividade de full contact e outras actividades deportivas. Fixemos certa amistad e, bueno, pedime tamén que lle pusera o meu granito de arena no este seu segundo libro, e eu, lóxicamente, encantado, pois, de colaborar, e máis cando se dá as circunstancias de que é un acto de gratitud hacia a súa nai e polo tanto, pois, encantado de poder colaborar en esta presentación do libro. Este deporte, por outra parte, tan interesante como canalizador destas vidas complicadas, e ademais il foi un campeón, non? De Galicia, de España, creo recordar, ou como? Sí. Bueno, el tuvo grandes maestros, a actividade que se facía aquí, o full contact, toda a actividade relacionada con este tipo de deportes de origen oriental, pois tuvo aquí unha gran incidencia nos anos 80, 90, chegaronse a celebrar no Pabellón de Remedios campeóns do mundo. El ten uns grandes referentes como é Carlos Conde, que creo que deu todo o primeiro libro, Simón, que foron, bueno, pois, digamos, os deportistas de máis éxito aquí na nosa provincia e a nivel tanto nacional, non? Entonces, el, pois, a través do deporte encauzou a súa vida, conseguiu esa toda a energía que ten dentro poder sacala hacia fora, porque o deporte é unha das virtudes que ten, non? Que fai que a xente poda soltar esa toda forza que ten interior a través da actividade deportiva, non? Así é. Polo tanto, pois, bueno, creo que igual que a súa nai, o deporte é unha etapa moi importante na vida de Alberto e, bueno, creo que o libro é o que intenta darnos a entender, non? Sí. Esa intimidade que hai entre a nai e o fillo, o amor dunha nai, a gratitud do fillo, non? Son os que, de alguna maneira, pois, expresan o sentir deste libro. Pois moi ben, pois imos iniciar o acto, imos empezar enseguidiña. Moitísimas gracias, Gracias Mario. a ti, un saludo. Queridísima Carri, protagonista imprescindible de hoy. Digo yo ahí. ¿Qué tal? ¿Cómo te sientes? Bien, bien, un poco nervioso, pero bien. Un bien, poco nerviosa. Bien. Bueno, ya sabes que te va a decir cosas interesantísimas tu viejo, ahí en pleno directo, ¿eh? Bueno. ¿Estás preparada para Sí, esta superpresentación? Hay que escucharla, sí, y contigo ya no digamos, que tú vales un montón. Mira, Carri, ¿cómo ves a Alberto? Bien, muy nervioso, pero bien, bien, bien. É un cambio tremendo. Yo no pensé en este libro escribir ni de broma, porque lo que le decían eran cosas así, muy sueltas, que ni pensé ni de. Hasta ahora ya me sorprendo de lo que dije. Pero bien, bien. Está muy bien. Es un diálogo entre los dos, habláis un trocito uno, otro trocito el otro, y esto ayuda mucho a las personas que, como Alberto, están un poco en ese tipo de caminos, ¿no? Sí que es cierto. Difíciles en la vida. Sí. Pues nada, ya verás como todo va a ir bien y hay lo que hay que pensar. Maravilloso. Gracias, Cieliño. Eres Gracias un a ti. encanto. Gracias a ti. Gracias, eres un Gracias a ti, encanto. No gracias a ti. cambies. Tú tampoco, amor. Gracias, Tú tampoco. Diego. Bueno. Bueno, rematado el acto. Bueno, dándolo todo, ¿eh? Hasta me despeiné, Alberto, hasta me despeiné. En plena firma de libros, ¿eh? Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo te sentías? Uf, estaba muy nervioso, pero ahora ya más tranquilo, pero uf, mira que, como dije en la presentación, me he subido a un ring, me he subido a una montaña, olas de 7 metros, pero hoy estaba acojonado. Pero bien, bien. La Pero tú te verdad, sientes muy bien con nosotros, Alberto. Claro, este segundo libro es una oportunidad, camino para una película ya, y el tercer libro. Yo creo que entre el segundo y el tercero ya esto va a haber ya cine, ya. Muy bien. Esto es de película. Dale un poco más de marcha al asunto. Sí, no, y película, Y metemos ahí un serie y una estatua en Orense ya. ¿Y por qué no? Al que empezó tarde, pero es constante. No, empecé pronto, ¿no? 40, Empezaste tan no. tarde. Porque a mí me dijo Julio, una biografía a los 40 y... ¿Cómo es? A los 41 no será muy pronto. Digo: "Joder, tú no sabes lo que voy a vivir yo". Efectivamente. Claro, y lo que llevé. Y lo que llevas La vida que vivido, llevé. Querido, que eres un auténtico Sí, sabio. claro. Enhorabuena, Bueno, y a ti Alberto. por estar aquí. Porque, bueno, no hay palabras para decir lo que hicisteis todos, tú, bueno, tú es que yo te adoro, por donde vas tú yo floto. Floto yo. Floto, y yo también. Floto. Eres como un Flotamos. arco iris, ¿sabes? Eres un arco iris. Flotamos siempre, todos. Pero siempre colores vivos. Siempre colores vivos. Das tú más vida que vamos. Así que, Enhorabuena. Orgulloso. Enhorabuena, puedes Sí. estar muy orgulloso y ha sido un día muy hermoso para todos. Gracias Como por me este dijo de día. la radio estás con los mejores. Digo, vaya pique, vaya. Hombre, Me es que mandó ahí una que yo no sabía cómo estaba. Digo, ¿cómo me rodea? Cuando dije la radio, Javier Moro, en Radio Voz. Joder, Es que Javier es mucho Javier. Es que yo digo, de Marina alguien dirá cocina mal o se coloca alguna vez de una postura mal. Nada, tronco, Bueno. hasta Bueno. rascarse disimuladamente, si tiene que rascarse aquí, lo hace perfecto, tronco. Sí. Es que yo no sé. Vosotros que me miráis con Dios te buenos bendijo. ojos. Sí. Vamos, con todo. Javier Moro, un besito muy grande también Vale, para ti, a de todos, Radio Voz, que te que se apoyó también portaron muy mucho, bien, ¿vale? sí, la verdad. Y siempre nos estás apoyando, Javier. Muchísimas gracias. Enhorabuena, Genial. campeón. Enhorabuena. Sí, que a por otro. A por otro. Venga. Chao. Gracias.